A historia dos povos escriben as persoas que os forman. Por iso este noso camiño ímolo percorrer da mans de algúns personaxes máis insignes das cidades que atravesan. Con eles imos falarche de algúns dos momentos máis determinantes da nosa historia. Se comenzamos o noso camiño en Lisboa, albiscamos unha cidade reconstruída polo Marqués de Pombal, despois do gran terremoto de Lisboa e o posterior tsunami do 1 de novembro de 1755. Cando emprendamos de novo o camiño cara a Galiza, atravesaremos Santarém, vila na que faleceu Pedro Álvares Cabral en 1520, un dos numerosos mariños e navegantes portugueses que percorreron todos os mares e océanos. Grazas a un feliz accidente de navegación, chegaría a Brasil no ano 1500, polo que recibiría o apelativo de descubridor de Brasil. Continuamos a ruta cara á ría de Vigo, escenario de batalla de Rande. Neste episodio, ocorrido en 1702, durante a Guerra de Sucesión Española, 19 galeóns españois enfrentáronse a unha flota anglo-holandesa que os afundiría nas augas da ría, a vez que criaban a lenda do tesouro de Rande. O seu primeiro buscador foi, grazas ao maxín de Xulio Verne, o capitán Nemo nas 20.000 leguas de viaxe submarina. Dentro da mesma ría atopamos a illa de San Simón, poboada desde o Neolítico, berce de moitas das cantigas da lírica galego-portuguesa, testemuña dos ataques de Francis Drake, Lazareto e moitas máis cousas. Aínda vería como rematada a Guerra Civil Española en 1939 se convertiría nun cárcere para máis de 6.000 presos políticos que alí residiron baixo unhas condicións infrahumanas. En riba da ponte de Ponte Sampaio teremos ocasión de imaginar a xesta dun grupo de guerrilleiros galegos que, dirixidos polo coronel Pablo Morillo e usando métodos artesanais como os canóns de pau, fixeron retroceder ás forzas do exército napoleónico comandados polo mariscal Ney. Xa por Tarras de Pontevedra diriximos a mirada a dúas figuras de excepción. O primeiro dos persoeiros pontevedreses é Benito Soto Aboal, máis coñecido como o derradeiro pirata do Atlántico, posto que foi este o labor que exerceu entre 1823 e 1830 a bordo da súa embarcación, La Burla Negra. O outro pontevedrés é o Só da Adopción. Falamos de Afonso Daniel Rodríguez Castelao, pintor, escritor, político de principios do século XX, un dos referentes fundamentais da cultura galega. Boa parte da súa obra consérvase no museo que axudou a fundar dentro dun edificio que leva o seu nome. Avanzando polo camiño e xa en terras do Umia, ábrese ante nós a vila de Caldas de Reis, lugar de nacemento do monarca Afonso VII en 1105, pero tamén foi ligada á súa nai Dona Urraca, filla de Alfonso VI, e que exerceu como condesa de Galicia xunto co seu marido Raimundo de Borgoña, para ser máis tarde raíña de León. Xa coa mirada posta no obxectivo final, Santiago de Compostela, reparamos nunha das súas figuras primordiais do seu devir histórico, o bispo Diego Xelmírez, 1101-1136, que estivo á fronte do arcebispado de Santiago durante os reinados de Afonso VI, Dona Urraca e Afonso VII, outorgándolle a esa vila unha época de esplendor. Obras súas son tamén as Torres de Catoira ou Torres de Oeste, un conxunto de torres afastadas do camiño dos peregrinos, pero pensados para evitar as incursións que puidesen asolar Compostela e o seu entorno. Xa ves, camiñante, que por correr o camiño que une Lisboa con Compostela é tanto un paseo pola historia, como a posibilidade de descubrir algunha das ligacións existentes entre Galiza e Portugal, territorios tan próximos que mesmo tiveron un reis que foron curmáns, aínda que tamén o inicio da nosa historia de povos separados. Falamos de Afonso Raimúndez e Afonso Enríquez. O primeiro foi Imperator Totius España e o segundo converteuse no primeiro monarca portugués.